Pois era o último dos irmáns, era o máis novo. E me recordo, cando tiña 5 anos, 6 anos, que había colgados cun calabrote nas paredes, bandurria, laús e guitarra. E de noite subimos ao silla, baixei o laús e de ver xa sabía tocar. Tiñame que apoiar o meu irmán, non? Se non fora ele, eu non podía ir todos os días, porque había días que había que facer algo, e entonces el o facía.